O obxectivo principal de Ruralcha é o de dar apoio ás xentes que manteñen estes sistemas tradicionais, porque son moi relevantes de cara á conservación deste tipo de hábitats, da biodiversidade que conteñen e tamén de outros beneficios, servizos ecosistémicos que nos proporcionan, como por exemplo, disminuir o risco de incendios. O proxecto Ruralcha precisamente o que pretende é afondar nestas relacións entre o poboamento humano e o medio ambiente, de xeito que se garantice, por unha parte, o desenvolvemento sostible do poboamento coa conservación da natureza. O uso tradicional foi o que nos trouxo ata aquí. E aquí, con innovacións, con axudas como este proxecto e con ideas nosas novas que poidamos materializar, faremos que estes usos tradicionales faigan da nosa forma de vivir algo moito máis grande, moito máis bonito e afinquen xente nova no rural, que é moi importante. La forma de asegurar que los espacios se pueden mantener es asegurar que la actividad ganadera sigue realizándose. Y ese es uno de los objetivos del proyecto Ruralcha. Es importante realizar un impulso de la actividad económica, de la bioeconomía ligada a este espacio que pueda garantizar la conservación a largo plazo de los valores naturales tal y como hoy los conocemos. Dende Ruralcha damos apoio aos gandeiros e aos pequenos produtores destes sistemas tradicionais, creando redes de apoio para mellorar a promoción dos seus produtos e creando unha colaboración entre os pequenos produtores para que continúen a súa actividade.